Hoxe queremos falar con Alejo, que con tan solo 19 anos xa é conocido en toda a Costa polos seus goles no Corme. Que tal? Hola, boas. Vamos a empezar co test habitual. Cantos anos tes? 19. O teu apodo? Chámame Uquil. Que música che gusta? Pois, a verdade é que non teño músicas favoritas, pero se teño que elegir unha, seguramente fora Arriba la vida, porque é unha canción que poñíamos antes de empezar o partido de juveniles, poñíamola no vestuario, e esa canción acabou sendo música de todos os pubs de Puente Ceso, e de Carballo, e de todos esos. Película favorita? Favorita non teño ninguna, pero se teño que elegir unha que non pararía de vela, sería Apocalipto. Un lugar ao que che gustaría viaxar? Gustaría ir a unha isla, a lanzarme todo o posible, como se fora, por exemplo, as Islas Maldivas ou calquera isla de Grecia. De que equipo eres? O Barcelona. Cal era o teu ídolo na infancia? Luís. E actualmente que xogador che gusta máis? Iniesta. Agora falemos un pouco da tua vida deportiva. Cando empezaste a xogar? Diría eu 7 ou 8 anos, cando Suso da Torriña, que é o coordinador do equipo de fútbol, nos empezou a subir ao Cairo e darnos unhas patadas aí ao balón e empezar a xogar a fútbol 7. Cal foi o teu mellor momento? Sin duda o ano pasado, ganar Liga e Copa cos juveniles foi unha maravilla. E o peor? O peor, pois fai 2 anos cando perdemos a Copa con Muros. Pero, bueno, non foi un resultado moi abultado, pero facer o esfuerzo para chegar a final e levar ese pau, pois a verdade que doía bastante. Pero, en realidad, o peor momento, ainda que parezca imposible, o peor momento para min está sendo ahora. Porque, a pesar de que levo moitos goles, pois estou xogando con moito dolor na rodilla, non podo compaginar moitas veces xogar, descansar. A rodilla, a verdade, que está moi afectada. Estou xogando fisioterapia, xogar fisioterapia. A verdade que ainda me quedan pruebas médicas no verano por mirar, a ver que sale daí. Cal é a tua virtude no campo? Bueno, a xente di que me desmarco ben entre os centrales, que teño potencia de disparo e, sobre todo, que son un amigo do gol. E o peor? O peor, ainda que parezca mentira, levo moitos goles na miña vida, pero nunca marquei un gol de cabeza, nunca. Pero, bueno, outro defecto que me faltan todos os anos é, sin duda, a forma física, que nunca teño a forma física que deseo, e algunha vez gustaría meter a poder ser o Alejo de verdade. Que títulos conseguiches? Teño un palmarés enorme. Pois, son campeón de fútbol sala, gallego, xa xogaba con Lucas, con Pandi, con Chino, con eses. Campeón da Liga da Costa e da Copa da Costa o ano pasado. Despois, ademais, teño, aparte, trofeos individuales de pichiches, varias temporadas. Sabes cantos goles levas desde que estás federado? Iso non o sei eu, nin o sabe nadie, pero un par deles sí que levo. Recordar que só levo que marquei 52 a temporada pasada e que este ano só levo 24, pero, bueno, tamén xoguei 20 partidos e non tuve tempo máis. Cal foi o teu mellor gol? Mellor gol? Pois neste campo, contra o Coristán, que foi 2 anos na semifinal da Copa da Costa. Como foi? Pois ali cerca dos banquillos, pois pasou Malucas, desde 40 metros, pois douseme por tirar, e cadrou que entrou xusto pola escuadra, e un chupinazo. Eres un xogador bastante impulsivo no campo e foches castigado varias veces con sancións moi duras. Reflexionaste sobre o teu comportamento durante a sanción? Pois claro que reflexionas, sobre todo cando me caía a primeira sanción dura, contra o Dumbría, 9 partidos de sanción, a verdade que o pasei mal, porque vía que meus amigos xogaban, eu non podía, pero bueno. Pero ora o malo é que calquera cousa que poda facer xa enriba miña constantemente estamos hartos.
que sí, vale, pode ser un xogador moi impulsivo, pero o que non podes facer é empezar a xogar e saber que che tan ca espada detrás, porque o que me fixeron outro día contra o Nantón ou en Verdillo, esas cousas non teñen explicación. E ahora falemos un pouco desta tempada. Rechazaches no último suspiro a Laracha. Empezaches a pretemporada co Bergantiños en terceira división. Por que non cojaron esas opcións? A ver, somos un equipo que eu nunca, personalmente, nunca entrenamos. Non sabemos o que é entrenar. Menos este ano que a chegada de Lentejo ao equipo, pois todos os viernes entrenamos subir, correr un pouquinho e tal, pero hasta fai 2 anos non entrenábamos para nada. Cando me chamou Bergantiños, xa fomos o Lucas facer a pretemporada para ali, e 5 días a entrenar a semana, pois para nós aquilo era, facíasenos moito. Despois compaginar os entrenamentos con os estudios, pois desde Coruña, a verdade que se me facía moito. Despois, a verdade, sinceramente, o que me tirou para atrás foron que meus amigos pois dicíanme que quedara, que iba a pasar mellor aquí. E se teño que dicir unha razón pola que quedei, pois polos amigos, sinceramente. Ao final quedaches no Corme cunha quinta de rapaces que só sabedes ganar e estades a un paso do ascenso directo. Como valorías esta tempada? Pois non hai ninguna queixa, verdad? Terceiros, non podemos pedir máis. Todo isto é gracias ao novo entrenador que cambiou todo o equipo, cambiou o estilo do xogo. É un xogo que lle gusta ver a moita xente. Os xogadores sentímonos moi a gusto xogando. Só hai que ver que facemos o noso traballo simplemente vendo o lote de xente que ven cada domingo vernos xogar. Somos unha quinta de rapaces que, a verdade, que levamos xogando desde que éramos alevís, unha quinta moi xoven, hai que dicir que se non fora por Alex do Cabazo, que é o xogador máis vello do equipo, pois tranquilamente a media de edad teria entre 24 e 25 anos. Ainda por encima, ora veunos Adrián Doldán, Juan Chans, ora Brais. Isto é un equipo unha maravilla. Xogar no Corme é especial? Pois claro que é especial. Somos 20 xogadores que somos natales de Corme. Só hai un xogador que non é daqui, que é Adrián Antón, pero que é un rapaz que leva desde Alevín xogando con nós, sin faltar ningún entrenamento, sin faltar ninguna cita, os domingos. En general, somos xente xoven, que saímos todos de festa xuntos, facemos todas as cenas xuntos, levamos xogando desde moi pequenos xuntos. A afición tamén nos comprende, que a afición ven con nós, son amigos nosos que veñen con nós de festa tamén. A afición gustalle moito ver, este ano gustalle moito vir ao campo de fútbol, porque, como dixen antes, este ano é unha maravilla xogar con este equipo. Son rapaces que entenden de fútbol, saben xogar e non dan ningún partido por perdido. Como ves as posibilidades do equipo na Copa da Costa ante o Independiente? A ver, na Copa da Costa non te podes fiar de ningún tipo, porque sabes que no seu campo van ser moi fuertes. Aí está o reflejo do Nantón. Ainda que este ano, pois descendiu e metémolos fora da eliminatoria, o ano pasado chegaron as semifinales da Copa, que non iba a decir. E o Independiente vai ser igual. No campo deles van ser fuertes. E primeiro vamos xogar aquí este domingo, así que vai haber que darlle duro neste campo e levar unha boa vantaxe para ali, que senón vamos a pasar mal. Para ir rematando, tamén no tramo final da Liga de Xuvenís fixaste de adestrador do Corme. Que tal esa experiencia? A verdade que foi moi bonita, conoces a moitos entrenadores, ademais de moitos equipos. Todo empezou cando Manuel Tenaro, o antigo entrenador dos juveniles, pois resultou que non podía asistir a todos os partidos, e o coordinador Suso de Torriño falou comigo máis con Pandi, se podíamos coller o equipo, e a verdade que non dudamos nada. Collemos o equipo, sabíamos que non tiñamos o equipo do ano pasado, porque non o tiñamos, que creo que vai tardar en haber un equipo como a da generación do 92. Pero, bueno, fixose o que se pudo, os chavales quedaron contentos con nós, querían que os entrenáramos. Nada, a ver, para o ano que ven, se facemos un equipiño curioso, damos máis guerra que este ano. Tes solo 19 anos, pero onde te ves dentro de 10 anos? Pois espero que siga facendo este deporte, se pode ser xogando neste campo, se pode ser neste equipo tamén. Bueno, pois... Agora, como detalle final, Alejo vai nos enseñar o que fan antes de saltar ao campo de fútbol todos os domingos. Bueno,
Este é o pasillo onde se encontran os tres vestuarios. O vestuario do visitante, o vestuario do querido árbitro, que vou vos contar que cando entro neste pasillo sempre lle dou 3 palmadas a esta porta e pidolle que por favor que arbitre ben. Algúnas veces, pois, que abrense demais comigo e acaban expulsando. E agora entramos no local. Bueno, aquí, cada domingo, hai 18 xogadores. Cada un ten o seu propio sitio. Eu, personalmente, sempre me sento aquí. Sento-me aquí. O entrenador empeza a dar a charla. Empezamos a coller a roupa, vestímonos e saltamos a calentar. Volvemos para baixo. Cada un mollase, pon crema. E despois vimos para esta mesa onde o entrenador se pon aí e nós todos arredor. E danos a típica charla técnica que dá cada entrenador, o que pasa que a de Juan é un pouco especial porque temos moito cariño. E nada, cada chapa representa un xocador, todos atentos a ver onde xocamos, e agora chega o momento máis nerviosos onde nos poñemos todos, que é facer unha fila. Sempre facemos unha fila. Eu son sempre o último. Nos poñemos nesa fila, así, e xa saltamos ao campo de fútbol. Imos despacio. Empezamos despacio. Imos indo, e todos tocamos a parte de arriba do vestuario. Despois, como vichedes, é unha chea de escaleiras. Entón, todos estamos aquí, preparados para saltar, nerviosos, e empezamos a subir, pouco a pouco, mirando todos para baixo. Estamos a subir, damos uns ánimos, vamos, e despois, por último, o detalle, que todos nos agarramos a este ferro. E a partir deste ferro, empujámonos e salimos correndo ao campo de fútbol. E aquí nos encontramos xa. Como podemos observar, xa nos encontramos a grada. Que máis se pode pedir? A nosa afición aplaudindo, están prontos ali, en medio do campo, e xa nos colocamos listos para xogar. E nada máis, isto era todo, espero que vos gustara e que volveñades algún día ao Cairo ver este equipo que isto só acaba de empezar. E nada máis, un saúdo e gracias.